As propostas veciñais das que se ven de facer eco o Partido Galego refírense principalmente á falla de mantemento en instalacións municipais, así como eivas en materia de accesibilidade. Como exemplo, destacan o mal estado das pistas multiusos en Corrubedo e Oleiros ou os problemas con que se atopan as persoas con mobilidade reducida nos pasos de peóns. Entre elas, a maioría son case todas de problemas de mantemento, sobre todo as infraestructuras que son de carácter municipal, como pode ser no caso de Corrubedo, o mantemento da pista de Samil, da pista recreativa de Samil, e en Oleiros a pista recreativa do Canaveiro. Pero, en xeral, despois cada parroquia tamén ten as súas necesidades e as súas carencias. Por exemplo, en Aguiño un problema que tamén nos parece bastante grave é o problema de que as beirarrúas non carecen de rampla para minusválidos nos pasos de peóns. E entonces, claro, se unha persona ten que baixar para cruzar o paso de peatóns, ten que pasar por un resalto e non pode pasar ben, mismamente unha silla de rodas ou un carriño de bebé, calquera cousa. É a primeira vez que o Partido Galego, fundado en 2020, concorre a unhas eleccións municipais. En Ribeira farao con Moisés Domínguez como candidato. O obxectivo de cara aos comicios é conseguir a representación suficiente para ser chave de goberno. Pois o noso obxectivo principal é ser chave de goberno, é dicir, sacar o número de concelleiros suficiente para poder pactar con unha forza política ou outra, que iso xa dependería da cuestión aritmética. Domínguez preséntase a estas eleccións cunha lista integrada por 21 persoas, algunhas delas con experiencia en política municipal. Darase a coñecer nun acto que se celebrará o 15 de abril no Ateneo Valle Inclán.